estas enfermidades e que non para as armas e as guerras. O cancro gañaramos algunha batalla, pero vós gañaredes a guerra. Moito ánimo, esperemos que os curedes pronto. Dende sexto A queremos que se dediquen máis cartos á investigación de cura para os distintos tipos de cáncer. A nosa clase, os nenos de cuarto B queremos que inventen unha vacina para que ningún neno e nena volte a ter cancro. O alumnado de sexto B quere dar ánimos aos nenos e nenas con cancro. No camiño da vida podemos atoparnos con pedras. Sempre que haxa un obstáculo, superémolo xuntos. Que nunca se apague a luz da esperanza. Estamos a ter para que te recuperes da túa enfermidade e desexámoste que desapareza para sempre. Vós sodes os máis fortes e as máis poderosas, nunca vos rindades. Loitar superhéroes e superheroínas. Que vos cuidedes e que os médicos vos dean os medicinas que necesitades. Non perdas o teu sorriso. esperanza por un mundo sen cancro. Estamos todos con todos e todas vos. Recuperadevos pronto. A mensaxe de terceiro A para o 15 de febreiro, Día Internacional contra o Cancro Infantil.